Rúa Muño, de Jorge Gende. Aliso, in memoriam, e a todos los que fixeron da miña a máis feliz das infancias. Xogamos aos vaqueiros toda a tarde. Agora que veu o verán e non temos clase, pero tampouco está tempo para ir á praia, e mesmo hai días que amencen grises e anubados e ás veces aínda orballentos. A aboa, e disto a boa sabe máis que Pemán e Mariano Medina e que o pai do catito xuntos. Di que nos podemos esquecer do bañador ata xullo alo menos. Danos boa, porque tampouco é que corentemos pola praia e ademais esta semana estamos en pleno Little Big Horn. Os máis pequenos somos os indios e os maiores son os do sétimo. Onte demos lles unha tunda boa que a gorda ata que se renderon. O mellor foi cando matei o careto, que ten case os 14 e é de valente como era o Flynn, pero en feo puixo se feito unha fera, enravechado como nunca o viramos. Pero tan, tan enravechado que ata pediu xogo revolto e me acusou de facer trampulladas, o que era mentira, pois eu estaba ben agochado detrás dun mato, ás súas costas, certo, pero deixei que dese volta antes de lle disparar, menos mal que Serrano o vira todo e dixo que a cousa fora legal, puixenme tan nervioso cando vin que tiña o careto a tiro que a pouco máis non lle digo «Morto, Lois!», pero logo felicitaronme todos, como a un héroe, porque o careto e o xefe dos maiores e non o mataran nunca. Eu creo que foi a vez que máis me felicitaron na miña vida. Se cadra tanto como cando lle marquei aquel gol pinzando ao equipo dos fillos dos profesores na final da Liga de Rúas. Pola mañá xogamos o fútbol ou estamos nas casetas. Temos as mellores casetas do barrio e mesmo de todo o povo. As máis feitas construeas Xosé Manuel, a beira do regato, entre os aveneiros. Son como as de Tom Sawyer e Huckleberry Finn, aunque tamén as máis febles e as que primeiro derruban os das outras cuadrillas. Veñen pola noite ou cando saben que non hai ninguén de garda e roubanos todos os tesouros, o tabaco e os acendedores dos maiores. Os tebeos, as revistas de Bruce Lee, os chacos, os tirabalas, os rodamentos dos carros de bolas... Nos facemos o mesmo, homen non. E cando o botín é moi valioso, a cousa acaba sempre nunha guerra pedradas entre as cuadrillas rivais anque os pequenos non nos deixan ir nunca, as casopas dos fillos dos profesores son as mellores despois das nosas. Fan como corredores longuísimos debaixo das ponlas de eucaliptos que pousan no balado do bello campo de fútbol. Esa sí que non hai quen as derrube. Agora nós axudamos xa Xosé Manuel, que o máximo, un artista, a construir unha caseta cos ladrillos que adoitamos roubar nas obras. Ten cheminea e todo, para que cando os maiores boten o pito, non nos afumen, e logo non nos reñan na casa. Quedan por facer os asentos e conseguir un fecho para a porta, pero nunha semana eu coido que estará boa de rematar. Para ser das nosas casetas non fan falta probas. O único, ter máis de cinco anos non como noutras onde os maiores abusan dos que queren entrar e obriganos a cada animalada nunha do centro, a de calero e ferradora tes que meter unha moeda de cinco pesos entre o pito e o pelexo ou mandante pandar pa durante todas as probas máis salvaxes de chourizos colgantes as peores son o paredón e o futbolín ou de ovo, pico e araña unha vez a un novo, a príncipe que hai en riba nené que debe pesar máis de cen kilos e case lle parte o lombo, o moi besta e os sicarios de Calero e os demais veñe a rir do pobre príncipe. Tampouco é certo que nos levemos tan mal con, o, con, con, os dos outros barrios, hai de todo. Eu, por exemplo, teño amigos, compañeros de escola, máis ben, no hospital, no centro e nas casas baratas. Entre todos, organizamos a Liga de Rúas ou as Olimpiadas. Poñemos cada un 20 pesos e mercamos as medallas e os trofeos. Ata con Mauricio con Marcos, que son do chorís, boas veces os grilos ou os paxaros. Adoitamos gañar os campeonatos de fútbol e as olimpiadas pero facendo cachelas somos os peores por culpa dos bestas de pirata do careto e de zuja, que as enchen de rodas, e que ademais de facer feo está proibido polo fume que botan e polo que contaminan. Hai dous anxoans atataron unha galiña viva no bico do poste, que vai por medio da cachela, e prenderon lle Pero no que somos os mellores con diferencia é nos carros de bolas ninguén os fai tan chulos e tan rápidos como Serrano. A Serrano se lledese por estudiar seguro que o fichaban en Ferrari para construir chasis. É un fenómeno, tío. Un ano fixo un carro para ir 20 que se me llaba o Guillén. O malo foi cando o probamos. Deixáronlle conducir o picarratos, que o único que ten na cabeza é caspa e lendrias, e o moi atraguado meteuse pola costa da estrada de razo. Baixamos desfrechados, a máis de 50 por hora. E logo de última cur de última curva, e escartámonos contra a miada do campo de Alberte. Casi lle matamos unha vaca. Había que ver como se puxo. Ah, non, non nos pasou nada de milagre só so algunhas arrabuñadas. O peor foi para o rubio, que escordou un nocelo. Non nos gustan as rapazas, ben, non é que non nos gusten. Pero non como os maiores, que botan o día lambendo yo cu as pijas do centro. A lo menos nos, as poucas veces que o facemos, imos coas cuar do cuartel. Que non se creen tan señoritas. O malo é que xa empezamos a facer parellas. Puga con Cristina e Fernando con Ana. A min querenme xuntar con Montse. Que moi boa, ten unha voz docísima, pero un nariz tan grande e Mauricio e Marcos de vez en por Rosa e por Charito. Coas da nosa rúa non queremos saber nada, por Croios e por Túzaras. A única que vale algo é Rosa, pero xa debe de andar polos doce e ademais está de moza cun marroan da piolla. De cando en vez, imos lle as pombas ao asturiano ou as mazás o pais de pirolo. É perigoso e hai que andar con moito tino. Se te cachan non te libra ninguén dunha boa tunda. O asturiano é o peor, porque lle quere as pombas máis que as súas fillas. E o que máis nos gusta é que Óscar nos leve a cazar morcegos. Cazamos os morcegos Unha obra abandonada que hai ondas monxas de día cando os morcegos dormen colgados cabeza abaixo. Imos con Óscar poñer toxos nas fiestras en cristal para que cando chegue a noite os morcegos que irán sair buscar a súa cea de insectos queden cravados entre as afiadas espiñas e as chorimas. Imos o Cervantes, o cine de arriba, os domingos, porque o rega o cine de abaixo está cheo de moinantes e na casa non nos deixan. Por unha parte, mellor, xa que no de abaixo só so poñen películas de Bruce Lee e os moinos saen adoecidos de velas. É que é un perigo, porque os quijos son como os xius, Salvaxes se atacan en reatacando imosós. A parte mala é que tamén nos gustan as de Bruslí e temos que quedarse en velas. No de arriba poñen de vaqueiros, de Tarzán, do Santo, dos Irmáns Mars, máis variadas. As nosas preferidas son as de Drácula e as de Guerra. Lancha patrulleira 506, a que máis. Cando vengo Sanxoán imos roubar polas, polas dos pinos de Alberte e dos eucaliptos de Puga para as Cachelas. Unha vez cachou nos Alberte e tivemos que liscar a fume de Carozo colleu a Luigi, que era o que corría menos, e que entolla as costas co mango dun machado. Xa fai falla ter mal sangue. Os tempos dos xogos son tres. O do trompo, o das cunchas e o das bolas. Cando se está no tempo dun, non se pode xogar a ningún dos outros. Isto é lei. Os mellores trompos son os de buxo. Duros como pedras. Xa lle podes dar cuncadas que non hai que nos escache. Ainda así, de pandóns poñemo as vacas de piñeiro. Polo sí ou polo non. Tambén lle cambiamos o ferrón por unha punta é máis difícil de bailar porque escorrega a piola se non estás afeito e ademais despelexa che a man cando colles. De cunchas hai dous tipos, as que lle pon tona de laranxa, rápidas e lixeiras, e as que levan un debuxo unha foto do fondo, e por riba un cristal pegado con masilla, máis pesadas e máis lentas, pero máis bonitas. O que nunca xogo é as bolas, por zoupudo e rapatundas. Sempre acabo arruchado, veña a cagar bolas e veña a cagar bolas e renois. Coleccionamos cromos de xogadores de fútbol e trocámolo entre nós. Mauricio ten repetido de Cunningham que o máis escaso, como case todos os de últimas fichaxes menos Simonsen. Simonsen sabe máis veces que Franco nas pesetas, sen coñas. O caso é que Mauricio non lle troca a Cunningham por menos de 50 cromos, o moixo xudeu. E ainda así, lle tes que dar alo menos cinco escasos. Preferimos irnos bañar o bosque ou a cheda dos maiores porque o mar de razo é perigoso. Moi bravo e cheo de correntes. A auga do río está máis fría, pero no areal facemos pé e podemos xogar cos neumáticos. Os que saben nadar van ao pozo e guíndanse de cabeza ou a bomba dende as polas dos árbores. E iso que non cobre moito. E xa houbo que case fende a testa por facelo besta. O que nada que nin diola é o careto domina todos os estilos. O crawl, a braza, de costas, a volvoreta... Non como Evaristo, que só sabe o can e gracias. Xa e que non afoga. Este ano na escola afogar tivemos de mestre a don Algorri. Faciano rezar todos os días antes de comezar a clase. E iso que a xente di que é republicano. Segundo a avó, republicano é que estás en contra franco eh, ben, agora contra o rei, porque Franco morreu en novembro, e a nos pareceu nos ben que morrese Franco. Estivemos uns días sen ir á escola, anque na tele non fixeron máis que poñer música militar e documentais lambecú sobre Franco e o velorio de Franco e o enterro de Franco. Algo republicano debía de ser Don Algorri porque cando puxeron o rei acabaron seus Ave Marías. Don Algorri percorreu medio mundo e as veces non daba clase e amusaban as fotos das súas viaxes. A máis bonita era dun bambi pequerrecho que tibera en África. Chamábase Celeste e había dez anos mataran os leóns, ou eso dicía don Algorri. Anque para min que o mestre metíanos unha de trolas, na clase estaba esp Espasandín, un moino do campo da feira. A Espasandín todos lle tiñamos un medo terrible, era maior que nós. Este curso fixemos segundo, pero el debe andar xa polos trece. Moreno chamizo, pero pelo loiro, alto, o dobre camín, sen exagerar. Sentábase só e non falaba nunca con ninguén, nin sequera nos recreos. Un día roubaronlle a guiar cinco pesos e todos lle botamos a culpa a Espasandín. Tamén don Algorri, que ata fixo despirse diante da clase. Deume tanta pena ver a Espasandín en calzóns, aguantando as vaguas e ollándonos con xenreira, que non sei Como nin por que me atrevín a facelo, lle dixen a don Algorri que por favor deixase vestirse a espasandín, que el non tiña os cartos que se lle facía falla, poñía o eu. Nunca apareceron os cinco pesos, pero o mesmo expulsaron a espasandín unha semana e a min a guiar e outros compañeiros non me falaron nun tempo por defendelo. Escribimos as alineacións do noso equipo, obraña Fútbol Club, na parede do almacén do pai do Franck. Cada semana encárgase un dos maiores. Preferimos cando lles toca de astradores a Pedro ou a Serrano, porque sempre poñen algún pequeno, non como Careto, que non nos leva nunca. E iso que todos din que Fernando e eu somos os mellores. Mais Fernando coido eu. Mais Fernando coido eu, porque Fernando sabe facer todos os caneos, ata o sombreiro, o máis difícil. O bosque levamos tamén os cans. O máis fero que tivemos chamábase Esquirol, un pastor alemán que atopamos abandonado, onda de Alberto, hai un mes, e o nome non nos gustaba nada, non lle facía xustiza o bonito que era. Pero como yo puxo pirata, que era quen o coidaba e lle daba de comer, a semana seguinte deixámolo de gardián nunha das casetas do regato e viñeron os moinos a roubárnolo. Xa era case noite. Fernando, Puga, Tonio e eu xogábamos a área traizoeira cando sentimos ladrar o esquirol. Fomos correndo a ver que pasaba e atopamos a Espasandín e os outros moinantes tentando safar das trincadas do can e forzando o fecho da cadea, case chorando pedinlle a Espasandín que por favor non levase o can, pero el fitoume cos seus ollos estarrecedores de Xenreira e deu en rir a gargalladas. Era a primeira vez que o vi a rir, e puxeme máis medo aínda que na escola. Logo achegouse, guindoume no chan dun empurrou, sacou unha navalla do peto do pantalón e crabolla o esquirol. Eu erguínme e botei, boteime a Espasandín con toda a miña carraxe, pero el volveu a chimpar dunha lavazada. Fiquei no chan apertado o esquirol, luxando menos co sangue que lle saía burbullóns polo pescozo mentre espasandín e os outros moinos liscaban. Outro día viñaron de todas as rúas o enterro do Esquirol e houve unha xuntanza dos xefes das cuadrillas. Acordamos unirnos todos, a tos de Ferreiro, que eran uns caguetas, e vingar o Esquirol. Pero dende entón non volvemos a ver a Espasandín. Mellor para él, podes ir preparando, porque se non lo atopamos vais a acordar do Esquirol Espasandín.